Outro día comentamos os puntos de partida e os objetivos xerais do Plan de Banda Larga da Xunta de Galicia. Hoxe explicaremos as actividades previstas para este ano 2013, no que está previsto concluir coa implantación do plan. En menos de 3 anos, dende a súa posta en marcha, o plan xa conseguiu facilitarlles a conexión a internet a máis de 630.000 galegos que non tiñan acceso a este servizo. No 2013, a previsión é chegar ao 97% da poboación con redes fixas e sen fíos. O 3% restante, que habitan as zonas máis illadas de Galicia, chegarase vía satélite. O obxectivo é comezar 2014 cunha Galicia plenamente conectada, con máis dun 1.300.000 galegos con posibilidade de acceder ás redes de nova xeración, que permiten velocidades de ata 100 megabytes por segundo. Ademais, durante este ano completarase a cobertura dos 74 centros educativos e sanitarios, xulgados e farmacias que aínda non contan con acceso á banda larga de calidade e ao único polígono industrial que carece deste servizo. Son os obxectivos do Plan de Banda Larga para 2013, que conta cun orzamento de 23 millóns de euros, un 21% máis que en 2012. Se precisas máis información, podes te dirixir directamente á Oficina de Banda Larga da Xunta de Galicia. Ven a través de internet ou ven a través do teléfono que aparece nas túas pantallas.